Moi boas. Hoxe vou falar de algo moi recurrente, é dicir, mo están preguntando demasiadas veces, chamou a atención a pregunta. E a pregunta é si se toca igual un punteiro en re que un punteiro en do. Bueno, vamos a explicar algo. Aquí tendes 5 punteiros, védelos? De maior a menor. Son as 5 tonalidades que estou tocando eu cando me apetece. A tonalidade de do é a do medio. Esta é a tonalidade de do. É dicir, con este punteiro é co que tocamos normalmente. E este punteiro ten unha medida, máis ou menos, depende do fabricante, entre os dedos, vale? Cada fabricante varía un pouquinho as medidas, pero temos unha apertura de man e unha medida para este punteiro. Iso para empezar. Moita xente me dice, Xurxo, escoiteiche unha gaita en sol, eu quero unha gaita en sol. Quietos. Primeiro, hai que saber o que se quere e se realmente queremos o que estamos pedindo. Isto é moi importante. Por qué? Porque evitamos problemas. Si non temos os coñecementos adecuados para manexar este punteiro de do que estamos traballando con el a diario, non podemos ter os coñecementos adecuados para agarrar este de sol. Por qué? Moi sinxelo, porque mentre no punteiro de do eu traballo así, e é a medida que usamos a diario, no punteiro de sol non traballo así, traballo así. Mirades a distancia entre dedos? Mira, aquí colle un dedo entre un buraco e outro, vale? Hai que estirar os dedos. Fixadevos que aquí me entra un dedo. Se collo o punteiro de do, aquí non entra un dedo, non entra nin medio dedo. Esa é unha gran diferencia, aparte da tonalidade e o sonido propio de cada punteiro. Entón, se non nos paramos un poquinho con el, non temos os coñecementos e a técnica necesaria para agarrar este punteiro de do e facelo sonar como Dios manda, sin pitidos, sin cousas raras, vamos a ser incapaces de tocar este punteiro. Porque vai ser unha fonte de ruído, de pitidos, de descontrol. É dicir, para tocar un punteiro de sol, ou empezamos a tocar con el desde o principio, ou se estamos tocando un punteiro de do, mirad a diferencia. É que é unha barbaridade. Entón, tendes que ter moito cuidado co que pedides. Por que isto? A ver, un fabricante quer vender. Sí, pero, a ver, un fabricante, se é artesano, se é un fabricante industrial, bueno, viven da venta. Se é un fabricante, un artesano, quer que leves un punteiro que o disfrutes, que non marches co punteiro para casa e que diga, non, a merda de punteiro comprei, isto non vai, non pita. Non, simplemente o mellor non ten nin puta idea tocar o punteiro que te comprache. Nin a paciencia, nin os coñecementos, nin a técnica para poder tocalo. E estamos dicindo que o punteiro é unha merda, por exemplo. Entón, temos que pensar moi ben o que queremos. O mellor, sempre vou probar, intentar que, se alguén coñecedes que ten un punteiro de sol, probar, que vos deixen probalo e ver como se vos dá. Pero claro, mercar un punteiro de sol e, sin coñecer a técnica dun punteiro de do, meternos con un punteiro de sol, mala cousa, non? Eu non o vexo. Bueno, como decía que teño aquí 5 punteiros, mirade, entre do e o máis agudo que teño, que mi bemol, mirad a diferencia. Vedes a diferencia? Aquí está. Que ocorre con este punteiro, que é máis pequeniño? Pois o que ocorre é que os dedos están pegadísimos. Xa non colle un papel por entre dedos. Vale? E canto máis pequeno, máis pegadiños van a quedar os dedos. Por lo tanto, un punteiro como este tamén é moi difícil de tocar se non temos as técnicas para tocar o que tocamos normalmente, que é o de do. É dicir, se co de do temos problemas, traballemos o de do, pero nunca ir a cousas raras. É un pequeno consello, o de do. Vale, se traballamos o de do e queremos empezar a experimentar con outras tonalidades, o ideal sería empezar
por unha tonalidade máis alta ou unha tonalidade máis baixa. É dicir, por un punteiro de re, mirades, isto que me vai a carallo un punteiro. Mirades a distancia, mirade, o de do e o de re. Bueno, non hai moita diferencia. Si hai unha diferencia entre dedos, están máis pegados, mirade a diferencia onde teño aquí os dedos, vale? E se os quito daqui, mirade onde caen, e os levo de do, xa me cambiou, xa me vai máis arriba, vedes? Hai diferencias. Entón, para practicar unha tonalidade nova, ir a un máis baixo do que xa temos, e do, nos podemos ir a re, ou nos podemos ir a si bemol, vale? Este sería o de do, que tocamos a diario, este sería o de si bemol, vendes un pouquiño máis longo, e este sería o de re, un pouquiño máis pequeno. E a raíz de aí, ir probando distintas tonalidades, pero pasar de do a sol é unha barbaridade, ca que tendes que ter moito cuidado. Por qué? Pois porque vades a gastar un monte de pasta nun punteirón, e non lle vades a quitar partido, e o peor de todo, vades a falar mal do artesano, cando o artesano non ten culpa. Un punteiro de sol hai que saber empalletar, hai que saber pôr a palleta, o punto, porque claro, collemos un punteiro de sol, está desequilibrado, que arriba sona máis, abaixo máis, hai que saber manexar unha palleta, é dicir, as cousiñas van paso a paso. Eu non me saltaría dun punteiro de do a un punteiro de sol, ou a un punteiro de mi bemol. Mirad a diferencia entre Alonso para que colla todo na pantalla. Un punteiro de sol e un punteiro de mi bemol. É a mitad. É dicir, estamos nos extremos. Entón non nos vayamos aos extremos. Deixemos os extremos nos extremos e collamos do e podemos ir a un si bemol, xa vamos probando outras tonalidades, ou podemos ir a re. Como se tocan? Hai que tocar distinto? Non, non. Se nós tocamos o pasodoble do Carballal no punteiro de do, trararararariruriraro, lararararararirurura. Bueno, pois collemos o de re, vamos a tocar exactamente igual. Trararararariruriraro, trararararararirurura. O punteiro é o que se encarga de transportar esa tonalidade. Nós non, nós vamos a tocar exactamente igual. No caso da disitación que utilizamos no noso punteiro, utilizamos unha disitación punteiro de do, vamos a utilizar a mesma disitación no punteiro de re, vamos a tocar en re. Se utilizamos a mesma disitación no punteiro de si bemol, vamos a tocar en si bemol. E se utilizamos a mesma disitación no punteiro de sol, vamos a tocar en sol. Pero non temos que modificar nada. Si hai que modificar potencia de volumen, este punteiro leva moitísimo máis aire que este. Entón, claro, esta palleta vai resultar máis dura, máis potente, máis cansina, por iso que irse aos extremos é un pouco extremista, non si? Non hai nada máis. Calquer punteiro se vai a tocar exactamente igual que tocamos calquer punteiro que teñamos. É o punteiro o encargado de darnos o que o punteiro ofrece. Se o punteiro está en re, vai a tocar en re. Se o punteiro está en mi bemol, pois vai a tocar en mi bemol. Ok? Que vos quede claro, ou intento que vos quede claro de boas palabras e da forma máis sinxela que podo facelo sin entrar en tecnicismos. Teño un amigo, un colega que é moi técnico, moi técnico, a veces para entendelo é moi complicado. É dicir, se xa os que levamos toda a vida tocando a gaita nos costa entender os tecnicismos, estas persoas que non somos estudiosos, que non fomos ao conservatorio, que non sabemos teoría musical, se nos costa nos comprendelo, canto máis a quen leva moi pouco tempo na gaita e sabe o mismo de teoría musical que a nos. Tende moito cuidado. Suso, eu quería un punteiro de sol. Eu non son un artesán que queira vender. Non, eu son un fulano que quero aprender e estou experimentando. E se teño que facer un punteiro, vendelo, o fago e o vendo. Pero me gustaría que sepades o que facedes. Entón, moito cuidado con estas cousas. Xa temos mandado algún punteiro e hai queixas. Por que hai queixas? Porque o punteiro non vale? Non, hai queixas porque simplemente non sabemos o que queremos. Isto pásanos
que as ventas por catálogos chinas, que compramos moita merda e cando chega a casa temos que andar a devolvela. Eu compro tamén merdas chinas, pero eu nunca devolvín nada. Reconozo que se é unha merda, me viu mal, pois váleme máis tempo ir a correos a entregar, non sei que o que vale realmente paquete, eu non lle toco carallo a nadie devolvendo cousas. Entón, ter moito cuidado cando gastedes os cartos en un instrumento destes que sepades o que gastades. Por certo, un punteiro de sol tamén pide que a buxa sea un pouquiño máis amplia, pois senón podemos ter un problema de presión a hora de metelo nunha buxa pequena. Ou, se a buxa é moi pequeniña, pode salir esa palleta por arriba e romper a palleta nada máis metela no punteiro. Cuidado con estes extremos. Por outro lado, un punteiro de sol tamén requeriría unha gaita completa de sol para ter un ronco, porque senón temos que adaptar a nosa gaita a este punteiro. En fin, espero que sirva de algo e que polo menos coñezades un pouquiño máis de que vai isto das tonalidades. É o punteiro o que transporta a tonalidade. Nós non temos que cambiar a forma de tocar. Non é como un saxo que temos que tocar aquí abaixo, aquí arriba ou aquí arriba, dependendo. Non. Sí, tamén se pode facer. Falamos do uso normal da gaita que lle damos na música tradicional. Tocando nun punteiro de do a do. Ok? Non me meto máis verbenas. Espero que valera de algo e hasta outra. Peña, saludo.